Ola, moi boas tardes, Xavier Lama. Ti és xornalista, escritor, tamén fuches docente da universidade durante moito tempo, pero fora disto gustaría saber como te definirías ti a ti mesmo, quen dirías que é Xavier Lama? Quen é Xavier Lama? Pois, bueno, Xavier Lama son eu as miñas circunstancias utilizando un termo bastante coñecido no territorio da filosofía do pensamento. Eu e as miñas limitadas circunstancias, quero dicir que son máis ou menos todo iso que comentabas, pero moi relativamente, é dicir, a miña aposta persoal por todas esas cousas é bastante limitada. Eu son un individuo, pois, bueno, bastante contemplativo, un pouco preguiceiro, facendo honor a preguiza, ao concepto de preguiza de Paul Lafargue, e, por lo tanto, son, sobre todo, máis que nada, un lector. Fundamentalmente, son un gran lector, un gran visionador de películas, de alguna serie televisiva, pero con todas as series televisivas, sobre todo de películas, porque eu creo que son un tremendo cinéfilo, tamén bastante letraferido no sentido de que a literatura para min é un alimento espiritual fundamental. E aparte disso, desde o punto de vista profesional, son un pouco esas cousas, pero moi limitadamente, case todas elas, porque nunca me impliquei demasiado nin emocionalmente, nin coa intensidade profesional necesaria en ningunha delas. Ou seja, que son un chisquitiño de todo iso, pero, reitero, bastante limitadamente. Dirías que a mítica frase de aprendiz de todo maestro de nada, como que vas picando de diferentes cousas entre escritor, máis aficións ao cine, xornalista, tal sen profundar ningunha, porque te gustan moitas. Pois ten razón absolutamente na expresión, ainda que fun mestre de algunhas cousas circunstancialmente, porque fun profesor, pero, bueno, un mestre que eu creo que deixa unha impronta relativa, ainda que sí, pois, bueno, teño relación con algúns alumnos que parece ser que deixei neles algo de, pois, bueno, un certo punto de interese por cousas que quizáis non tiña, ainda que quizáis estou falando desde unha perspectiva un pouco grandilocuente. Efectivamente, ten razón nesa expresión, é dicir, que pico un pouquiño de todo e, sobre todo, pois, bueno, a miña verdadeira vocación é unha vocación fundamentalmente contemplativa. Dirías que na túa faceta, que mencionabas o da preguiza, na túa faceta como escritor, como te afrontas ti ao proceso creativo? Falo como unha rutina ou esperas a que te chovan as ideas nun momento concreto? Sí, non son un escritor rutineiro, porque non son escritor profesional. Eu creo que esa constancia, de alguma maneira ben determinada, sobre todo para escritores que se dedican profesionalmente a eso, que teñen como recurso económico a literatura e que, por lo tanto, bueno, máis aló da vocación, teñen que manter unhas constantes de disciplina. No meu caso, vai por arrebatos creativos, vai por intereses determinados, por temas concretos que van xurdindo no devir da vida, etc. O proceso creativo, digamos que eu teño así como unha certa prevención inicial, se estamos falando de escrita, cara ao folio en branco, pero cando empezo a escribir, sí que creo que teño unha certa facilidade. De todos os xeitos, a escrita é moi diferente a poética, a teatral, a narrativa, etc. Todo require, bueno, momentos diferentes, temperaturas creativas diferentes, etc. Porque así o requiren os xéneros, os distintos xéneros. Obviamente, cando estás traballando, cando estás escribindo algo no territorio, no eido da poesía, existe aí un proceso de mergullamento no eu íntimo, por así decir, que nada ten que ver coa narrativa ou do teatro, que está marcado de algún xeito por unha impronta fundamentalmente dialéctica, no caso teatral. Por lo tanto, bueno, cada un deses xéneros require aptitudes, formas, posicións diferentes ante o feito da escrita. Pero xa che digo que eu son un escritor realmente pseudoescritor, case habría que decir, moi pouco constante. É dicir, que as miñas obras son produtos, sobre todo, de momentos, de fascinacións, de engados por determinadas temáticas, por determinadas fases vitais, se falamos do territorio da poesía, de determinadas fases vitais desde unha perspectiva, se queres, sentimental, emocional, etc., pero que están moduladas un pouco por o devir da vida, non por circunstancias profesionais concretas, como sería o caso dun escritor profesional, claro.
E dirías que só te dedicas a... só te lanzaches ao tema de escribir porque ao levar a cabo unha película ou facer unha película é un proceso moi complexo para o que non te ves con ánimos? Bueno, eu considerome un gran cinéfilo, un gran gozador do cine. O que pasa que unha película conleva un proceso industrial, por outra parte, requiere un talento que probablemente non teña nin moito menos, e sobre todo un proceso industrial realmente moi complexo, sobre todo nestes momentos de crise, con ese efecto engadido dos problemas económicos que xorden alrededor mesmo dos creadores que teñen unha trayectoria consolidada no territorio do cinematográfico, e, por lo tanto, decir que existen barreiras que non existen na escrita, pero que necesitas exclusivamente un folio e un polígrafo, por así decir. Nunca tentei traspasar esas barreiras precisamente por la dificultade que implican nestes momentos. Casi habría que falar de dificultades extremas se nos referimos exclusivamente ao cinematográfico, ao territorio cinematográfico, non a unha creación audiovisual desde unha perspectiva máis xenérica, senón o territorio do cine. No teu papel, como comentas, de lector, espectador, consumidor, nisto que falas, digamos que é unha cousa moi variable que tanto consumes como narrativa, poesía, como textos de filosofía, como cine. Gustaría saber cales son os teus hábitos de lector e de espectador, se vai por épocas que te gusta máis unha cousa ou outra, ou tes máis ou menos un sistema de... Non son nada sistemático, vivo nunha especie de picoteo constante, nun momento determinado, por determinadas referencias, camiño cara a determinadas obras literarias, etc., case sempre a marxe do que está da actualidade. Fun, por exemplo, lector ou espectador de cine moi determinado, bastante predeterminado pola actualidade, polos intereses do momento, e agora trato de camiñar a lectura, de que os meus intereses cinematográficos circulen por canles que non son estritamente as da actualidade, decir, volvo con moitísima frecuencia a clásicos do cine, etc., no territorio da literatura, pois o mesmo, volver a filosofía medieval, por exemplo, ou reler a Aristóteles ou a Platón, isto conciliado tamén con a posible lectura de Quetzi, de Vilamatas, de Roberto Bolaño, etc. Pero estou un pouco marcado polo picoteo, como estamos prácticamente, creo que todos, por eses inputs que vivimos na vida diaria, tratando, de alguma maneira, eso, de dir o que a mí me interesa persoalmente. Pero non son nada sistemático nas lecturas. De feito, hai confluencia a veces de varias lecturas na miña mesiña de noite, pois podo ver 5 ou 6 libros, ou podo estar lendo 2 ou 3 paralelamente, ou podo estar vendo unha película de Jacques Audiard, o día seguinte, pois unha película de Hitchcock, por exemplo. Quero dicir que nada de sistemático. Iso interésame respecto ao teu estado emocional ou ao que estás vivindo na vida, iso influe no tipo de obras. Igual es un tipo de obra ou es un tipo de película en función do que estás vivindo neste momento ou de como te sintes por circunstancias de experiencia. Supoño que a todos se pode influir algo iso, é dicir, que en momentos de determinada melancolía, determinada percepción metafísica, do fluir do tempo, da percepción do tempo como gran ameaza, pois ao mellor mergullámonos na cinematografía de Bergman. A mí pasoume nunha etapa un pouco melancólica da miña vida que revisei prácticamente toda Bergman, pero non deixa de ser circunstancias bastante específicas, bastante concretas, que non, é dicir, que eu podo estar nunha fase relativamente melancólica, estar revisando a cinematografía de Billy Wilder, por exemplo, que ademais supón un certo impulso de vitalidade paradoxal con respecto ao que estou vivindo, porque a veces o cine, falando agora do cine, deixando a literatura a marxe, pode ter ese punto de efecto, digamos, curativo, de antídoto contra determinadas fases, digamos, un pouco máis difíciles da vida. Eu creo precisamente que o cine pode ter ese efecto un pouco antibiótico na existencia. Entón, ti crees que a arte en xeral que a veces ten unha influencia sanadora ou que pode ser transformadora no espectador? A arte ou a filosofía? Eu creo que pode ter unha parte sanadora e que pode ter unha parte que sería, de alguma maneira, a contraria, que nos fai indagar aínda máis
nesas vertentes existencialistas máis crúas, máis duras, máis terribles, etc. Quero dicir que no ámbito da literatura, no ámbito da cinematografía, pois, hai expresións artísticas que nos levan aos límites de algún xeito. Eu creo que ver a persona de Bergman quizáis non teña ese efecto sanador ni moitísimo menos, pero creo que pode ser tremendamente reconstituinte desde o punto de vista espiritual e desde o punto de vista artístico por outras vías completamente diferentes, pero non exactamente pola vía sanadora. Aínda que sí, obviamente, eu creo que unha das posibles modulacións ou un dos posibles efectos da literatura, do cine, etc., mesmo da ficción televisiva, pois pode ser esa, claro. Dirías que a tua ocupación principal sería a de xornalista? É o que máis tempo lle dedicaches profesionalmente? Bueno, é digamos, a parte máis evidentemente profesional da miña vida, é a que de alguma maneira me fornece, pois eso, dun soporte económico, vital, existencial. Desde esa perspectiva, pois claro que sí, desde unha perspectiva pura e estrictamente pragmática. Ainda que todos nos imos desencantando con moitas cousas ao longo da vida, e quizáis esa vertente xornalística, vivo con unha parte de encanto e tamén con unha parte de desencanto que ven determinada pola idade. É dicir, xa non somos felices e indocumentados como cando tiñamos 20 anos, 22 anos, etc. E, o deber existencial fainos ver cousas que rachan probablemente cos ideais da adolescencia e da xuventude. Pero, digamos que sí, que é o meu soporte profesional e, digamos, tamén porque iso é importante, económico tamén, claro. E sabes que, bueno, realmente existe entre a poboación un certo desencanto, igual que pasa coa clase política, pero hai un certo desencanto cara á clase xornalística por os grandes medios de masas, pois teñen pouca credibilidade perden valoración entre a opinión pública. Como vives iso? Ti como profesional? Como profesional? Ben, obviamente existe un desencanto xeralizado, un desencanto con respecto ao todo institucional e instituído, con respecto á credibilidade de moitas institucións, entre outras a xornalística. Xornalística, pois, bueno, depende, como ti ben sabes, a clase xornalística, o xornalismo, o periodismo, depende de moitos factores, entre outros factores que teñen que ver co poder económico e co poder político que neste momento están en cuestión. Por lo tanto, iso ten unha conexión directa cun certo descrédito do xornalismo. Certo que existen outras alternativas xornalísticas que non son as máis convencionais e que teñen unha presenza, nalgúns casos, limitada na rede, etc., que hoxe, calquera que queira estar informado, ten moitas posibilidades informativas, moitos posibles referentes e, por ende, a posibilidade de configurarse un mundo en base a distintas fontes. É dicir, que hoxe hai unha gran pluralidade de fontes, unhas máis convencionais e outras menos convencionais. Por enriba, unha parte da profesión xornalística está vivindo un momento determinado pola crise económica realmente moi duro, porque a profesión xornalística está un pouco a busca da súa identidade, non só desde a perspectiva dos contidos, senón tamén desde a perspectiva do continente, desde a perspectiva dos soportes. Se falamos, por exemplo, da prensa diaria, é obvio que está atravesando por unha crise que non sabemos cara onde conducirá, pero prácticamente non hai ningún medio xornalístico que se salve desa situación. Por lo tanto, vivimos nun territorio neste momento bastante ambiguo, nun territorio de procura, de búsqueda de novas alternativas, de novas vías, momento realmente difícil no que conflúen, no que se xuntan varias crises. É dicir, por unha parte, unha crise de credibilidade, por outra parte, unha crise de soportes, por outra parte, unha crise que afecta a todas as industrias culturais por determinados factores que poden ter que ver co pirateo nas redes, etc., e que fan que os profesionais pagados, os profesionais que viven deso, vayan disminuindo paulatinamente. É dicir, que, polo de agora, non se albiscan solucións a unha situación realmente complexa, realmente difícil e realmente, xa che digo, no que estamos nunha marcha cara unha busca de novas identidades dentro do territorio profesional do xornalismo. Ti estudaches Ciencias da Información na Universidade Complutense, un máster en Publicidade. Gostaríame saber por que decidiches
na tua xuventude, eso, marcarte a estudiar ciencias da comunicación e tamén este máster porque non te dedicaches a publicidade, creo, no futuro, despois. Sí. Bueno, o da publicidade, o máster de publicidade foi a posteriori e interesaba moito a publicidade, a parte creativa, a parte máis estritamente audiovisual tamén da publicidade. E, bueno, é unha alternativa que estivo aí durante algún tempo, pero que quedou rexeitada polas circunstancias vitais profesionais. Por que estudei Ciencias de Información? Bueno, pois porque empecé a escribir, a publicar en revistas colexiais, como supoño que lle pasa a moita xente que empeza nese campo. Pois, bueno, recibín algúns eloxios, recibín tamén algúns premios literarios na adolescencia, primeira xuventude, algúns eloxios, pois, bueno, de algúns profesores que de alguna maneira non é que prexulguen, pero sí que poden determinar, ou mellor dito, predeterminar o teu camiño profesional. Pero, sobre todo, pois, bueno, ten que ver con esa conexión da publicación efectiva, da publicación de cousas en distintos xornais